Decía escribir, a verdade, non tiña ni idea nin como. Supoño que sería un pouco por contexto. É dicir, meu pai, pois, de sempre, a xente de círculo de lectores, entón na casa, pois, sempre houve libros. Sempre me inculcaron a lectura, meu pai lé, miña nai lé, nos intercambiamos libros uns a outros, e, bueno, en un momento dado, pois, se ve que me salió algo. Meu pai tamén chegou a escribir, escribe de vez en cando, tamén miña nai, máis, digamos, por afición e un pouco, pois, eu por imitarme tamén, cando eres pequeno. E logo tamén, pois, un pouco despois polo que vai pasando, pois te pos a escribir, participas en concursos, chegas á escola, ao instituto, as revistas dos centros, participas, os teus compañeros te leen, un pouco, pois, eso, pero sobre todo porque teño ideas na cabeza e para que salgan. É dicir, me dá igual se publican ou non se publican, se a alguén te interesan ou non, e moito menos o recoñecemento. É dicir, tendo moi claro que non sei se vou poder vivir desto, isto foi a miña carreira, non teño ningún tipo de pretensión, e para mí a escritura, pois, é unha válvula de escape xunto, pois, con outras moitas, como pode ser, pois, o piano, pode ser ir ao teatro, ir ao cine ou calquer outro tipo de actividade cultural.